no horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca. A busca do mariñeiro do Sin Querer 2, que aínda continúa desaparecido, prosegue 8 días despois da traxedia. O dispositivo viviu xa dúas fases. A primeira delas arrancou unha pasada fin de semana cunha denominada busca non activa. Iso non implicou que en ningún momento se deixase de buscar a Guillermo Casais, aínda que se limitou a pedirlle as embarcacións da zona que emitisen avisos se vían algo sospeitoso, demanda que tamén se estendeu aos medios terrestres que traballan habitualmente pola zona. Despois desta fase, onte volvía a poñerse en marcha unha activa, agora que o corpo podería ser visible. Salvamento Marítimo retomou a busca por mar e aire do mariñeiro. O operativo púxose de novo en marcha aproveitando uns exercicios programados de salvamento. En concreto, os helicópteros Elimer 401 e Elimer 402 traballaron co obxectivo de dar co mariñeiro dende o aire e tamén por mar a través da axuda do buque Don Inda. O rastreo centrouse na liña de costa dende Malpica ata Corcubión, aínda que sen novidades polo de agora. A Garda Civil desartellou un grupo organizado de furtivos que operaban nos bancos marisqueiros das rías de Pontevedra e Vigo. Investígase penalmente a 7 persoas que se dedicaban á extracción ilícita da ameixa. Das investigacións desenvolvidas por efectivos do Seprona da Comandancia da Garda Civil de Pontevedra, no marco da Operación Tibo, despréndese que actuaban de maneira coordinada. Mentres uns extraían a ameixa, outros realizaban labores de vixilancia para evitar o control das autoridades. No 2017 xa se tiñan levantado 132 actas de denuncia por marisqueo furtivo contra este grupo, que superaba as cotas máximas autorizadas, chegando a capturas de máis de 300 kilos diarios. En total foronlle intervidos 1.620 kilos de ameixa durante o pasado ano, e valóranse en 13.000 euros os danos e prexuizos causados á Confraría de Pescadores de San Telmo de Pontevedra. Os membros do grupo, a maioría de Poio, son acusados de delitos relativos á protección da flora e a fauna e á realización de actividades de marisqueo relevantes. Tamén se investiga a 2 dos integrantes deste grupo por presunto delito contra a saúde pública, o dar positivo por concentración de toxinas mostras de ameixa decomisadas durante unha extracción ilícita en A Cuña, no concello de Vilaboa. Esta zona ten clasificación C, polo que está prohibido o marisqueo. O grupo empregaba ocasionalmente embarcacións con folio falso. A intervención dun destes barcos permitiu tamén imputar a 3 dos investigados un delito de falsidade en documento oficial. Antes de que acabe o ano, os patróns das confrarías integradas en Rañeiros da Ría volveránse a reunir para valorar a viabilidade do plan de xestión do libre marisqueo. O motivo da xuntanza é a denegación das axudas por parte de Mar para desenvolver as tarefas de vixilancia e control. Que van chegar unha resolución na cal non nos van dar a subvención para vigilancia, para a gestora dos libres marisqueos, o cal supón un pau moi grande para a gestora. A idea é, como presidente, convocar outra vez aos patróns para falar deste tema, porque isto é un pau grande para a gestora e habrá que barajar incluso se sin esta axuda seremos capaces de gestionar este tema, ou incluso devolver o que é a gestión á mesma consellería destas zonas e que se fagan eles cargos da zona de libre marisqueo, como estaba hasta ahora. Habrá que barajar todas as situacións. O que está claro é que non se pode, sin unha vigilancia, non se pode aguantar unhas zonas como estas. Así as cousas, dificilmente as confrarías poderían asumir os gastos de vixilancia en Cabío, o Boído e os Lombos, que precisarían da contratación de 6 vixilantes e un biólogo. Gastos que xa lle supoñen un auténtico esforzo no que se refire ás súas autorizacións, nas que sí contan con subvención por parte da Xunta. Xa bastante temos que as nosas autorizacións e con soportar o que é a vigilancia, aínda así subvencionada, xa nos supón un esforzo moi grande para as cofradías. Imagínate se temos que soportar o libre marisqueo. Eu penso que é inviable eso.
para as cofradías, ou sobre todo para a cofradía de Rianxo. A denegación das axudas reside na falla de contestación ante un requirimento realizado pola Consellería, da que, segundo o patrón maior rianxeiro, non recibiron notificación. Está claro que nos presentaron unha notificación fai unhas semanas, da cal si recibimos a notificación, pero non recibimos o correo, que é a que nos din que non contestamos esa notificación. Nos, mediante mensajes, si notificamos que tíamos un correo na página de notificacións, pero cando fomos a abrir, a nosa sorpresa foi que non había mensaje ningún. E eles agora din que non contestar esa notificación que conleva a ese. Bueno, pois mira, nós temos pruebas, sacamos fotos ao correo dese día, no cal víase que non había ninguna notificación no correo. E que nos deneguen unha cousa por a cal non nos mandaron o correo para poder alegar, a mí me parece moi surrealista este tema todo. Se a intención é que non levemos a gestión ou boicotear este tema, por parte de non sei quen, ao mellor de sea da Consellería ou sea de outras cofradías ou sea de sabe Dios quen, a verdad, que non lo digan e pasamos a gestión outra vez ás cofradías, á Consellería, e que sea a cofradía quen soporte toda a presión outra vez. Haberá que agardar a conclusión da xuntanza mantida polos representantes dos 6 pósitos que integran a xestora, que non descartan devolver a xestión do libre á Administración. O presidente de Portos de Galicia, José Juan Durán, presidiu esta semana no Concello de Boiro a reunión de coordinación para consensuar o desenvolvemento dos traballos que o ente público iniciará nas próximas semanas no Porto de Cabo de Cruz para a dotación de novas prazas de amarre para a flota bateira. No encontro de traballo estiveron presentes, entre outros, o alcalde Xoán Xosé Dieste, os representantes das diversas empresas constructoras que executarán a obra, o patrón maior, así como tamén unha delegación dos colectivos portuarios afectados. A intención de Portos é que os traballos, que contan cun investimento de preto dos 7 millóns de euros, se desenvolvan de xeito programado, en función das necesidades do sector. Eu confío na conservación e o respeto ao medio ambiente. Eu confío na pesca de boixura artesanal e selectiva. Eu confío no traballo feito con esmero e agarimo. Eu confío no mellor sabor e na máxima frescura. Confía na calidade e busca este distintivo. Pesca de Rías, de onde senón. Actensa, empresa dedicada á importación e exportación a nivel mundial de peixe conxelado e procesado de túnidos, pechou 2018 cun crecemento sostido e unha cifra de negocio de máis de 162 millóns de euros. Estes datos sitúan a compañía asentada no polígono industrial da Tomada nun posto relevante dentro do influinte informe Ardán, no top 3 das empresas gacelas, aquelas compañías que venden e medran máis dun 25% durante 3 anos consecutivos. Cunha plantilla de 250 traballadores directos e un importante volume de emprego indirecto, Actensa ven prestando servizos de conxelación e asistencia técnica a compañías pesqueiras e conserveiras da zona. En mellora continua, a firma acometeu durante este exercicio de 2018 importantes investimentos, co obxectivo de optimizar as súas instalacións produtivas e aumentar así a súa competitividade. A obra que vai acometer a demarcación de costas do Estado en Galicia contempla a construción dunha senda peonil para favorecer o acceso á praia, así como a reordenación dos espazos destinados ao estacionamento. A adxudicación da obra de rexeneración medioambiental no entorno de Testal, un investimento de preto de 400.000 euros que vai a supoñer pois unha mellora na rexeneración e no acondicionamento dese entorno de Testal, ca habilitación de unha senda peonil que permita un mellor acceso tamén ás instalacións da praia e tamén a regulación e a ordenación do estacionamento nesa superficie, cos paneis indicativos e ca habilitación de unha senda peonil en madeira tratada e con materiais, utilización de madeira e materiais sintéticos, que vai a supoñer pois unha mellora tamén do aspecto visual dese areal de Testal e dese entorno. Este investimento súmase ás melloras previstas na contorna do areal con cargo oposto á Deputación, así como as recentemente acometidas no porto de Testal, coa pavimentación da superficie portuaria
portuaria e de acceso á lonxa. Sumando eses dous investimentos, pois estamos a falar de que nun prazo curto de meses veríamos levado a cabo unha serie de actuacións no entorno de Testal de máis de 600.000 euros que se sumarían ás actuacións de pavimentación que xa se levaron a cabo recientemente na esplanada portuaria para dar un mellor servicio tanto ao porto como á lonxa de Testal. Os portos de titularidade autonómica das Rías Baixas na franxa costeira comprendida entre Muros e Tui recibiron ao longo deste ano uns 7.400 barcos en tránsito, segundo os datos facilitados a Portos de Galicia polos propios xestores das instalacións náutico-recreativas. Unhas cifras que reflicten unha suba interanual nesta actividade do 18%. O Porto de Muros volve a ser un ano máis o peirao máis transitado de Galicia, con 1.277 barcos, seguido do Porto Deportivo de Combarro, con 937. Portos que son receptores de moitas embarcacións destas características, como pode ser o caso do Porto Deportivo de Muros, que recibeu 1.277 embarcacións. É o segundo peirao a título individual que recibe un que está moi preto onde estamos, que é o Porto Deportivo de Combarro no Concello de Pollo, que acadou as 937. Durante este ano 2018, Galicia rebasa por primeira vez a barreira dos 10.000 tránsitos, o que proba a tendencia á alza desta actividade. Boa parte deste incremento foi posible grazas á estrategia levada a cabo por Portos de Galicia nos últimos anos, de captación de novos tránsitos, tal e como se recolle no Plan Estratégico da Náutica Recreativa 2012-2020, que o ente público está a poñer en práctica. Para impulsar estas chegadas estánse a desenvolver accións promocionais dos portos deportivos galegos a nivel nacional e tamén internacional, como é o caso da recente presenza nos salóns náuticos de Southampton, en Reino Unido, en La Rochelle, en Francia, ou a que está prevista realizar no vindeiro mes de xaneiro na Feira Internacional de Turismo de Madrid. Os portos deportivos da provincia de Pontevedra volveron a presentar un crecemento no número de tránsitos con respecto ao ano anterior. No conxunto da provincia de Pontevedra hai unha forte suba, temos que dar testemunha dunha forte suba que acadou o 50%. Temos un 50% máis de embarcacións en tránsito no ano 18 que no ano 17 e que fai chegar o número de embarcacións aos 4.538. E se vamos á ría de Pontevedra, son 2.500 tránsitos, un 13% máis que no ano 17. No conxunto das Rías Baixas recibíronse 7.400 barcos de recreo, sendo o Porto de Combarro o segundo máis transitado con 937 embarcacións. Por concellos ocupa o primeiro lugar Sanxenxo, con 1.134 tránsitos. Confírmase, polo tanto, a consolidación da actividade portuaria da náutica de recreo en toda a comunidade autónoma, mantendo o ascenso dos pasados anos. En toda Galicia recibíronse 10.150 barcos, o que proba a tendencia á alza. Levamos os que siguen a miúdo este tipo de comparecencias unha serie de exercicios en permanente ascenso e é precisamente ao remate do ano 2018 cando Galicia rebasa esa cifra que hai uns anos era difícil de imaginar, de 10.000 embarcacións en tránsito, 10.000 embarcacións de outros países de Europa que elixen os peiraos galegos como punto de recalada ou como escala ou con unha estadía máis ou menos prolongada. A captación de novos tránsitos na náutica de recreo é unha das liñas de traballo estratégicas para Portos, que está a desenvolver de maneira conxunta con Turismo de Galicia actividade promocional en salóns náuticos de toda Europa. Quero tamén, a renglón seguido, facer mención a esa promoción conxunta que na actualidade a Consellería de Cultura e Turismo a través da Axencia de Turismo de Galicia e a Consellería do Mar a través do ente público que presido levan desenvolto nunha serie de certámenes, de salóns de outro tipo de formatos promocionais do arco atlántico europeo. Para o futuro estáse a traballar na captación de novos usuarios que dean relevo xeracional e na fidelización dos consumidores da náutica de recreo, tanto para os tránsitos e estadías tipo como para as invernadas. Tamén se continuará a participación na rede europea Passport Scale, a que xa están adscritos 20 portos galegos.
no horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca.